Audiovisual decidiu outorgar o Premio Honorífico Fernando Rei 2014 a unha das persoas máis relevantes do audiovisual galego, Manuel González. A súa traxectoria profesional desenrolouse en boa parte no mundo do ensino. A súa paixón e compromiso fixeron que formase parte da creación, desenvolvemento e impulso da Escola de Imaxe e Son da Coruña. A historia máis recente do audiovisual en Galicia non se entendería sen esa escola da que Manolo foi o seu primeiro director. Sempre comprometido coas novas xeracións e cos novos talentos, vanguardista en políticas culturais no seu paso pola esencia galega do audiovisual, documentalista, mestre, en definitiva, poucas persoas se apaixoaron, se entregaron e se comprometeron tanto co audiovisual en Galicia como Manolo González. Manolo, verás, non sería xusto que este premio tivese eu o privilexio de entregarcho en exclusiva. Non sería xusto. Mira, hai moita xente esta noite sentada neste patio de butacas que está esperando para entregarcho a ti. Aquí hai alumnos, exalumnos, xente que che debe moito, que son compañeiros, e eu non vou ser quen che dea este premio, serán eles. Porque, ademais, permítanme dicir que este premio non o entrega ningunha xunta directiva nin tampouco unha Academia Galega de Audiovisual. Este premio seguramente que o entregan como mínimo unha ou dúas xeracións de persoas que amamos esta profesión. E gustaríame invitar a calquera persoa que queira subir aquí e participar nesta pequena homenaxe que o faga. Calquera persoa que queira subir aquí, que suba. Antonio, esto no estaba preparado. De parte de todos tus alumnos, tus compañeros, el premio de honra, Manolo. En fin, é unha putada ter que falar ahora, a verdad. É o peor desto dos premios honoríficos, que hai que, estes momentos hai que botar ahora aquí o contar unha historia, que tiña preparado aquí unha historia, pero realmente xa non a vou poder contar. É dicir, fiar 4 frases con sentidiño é bastante fastidiado. En fin, xa sei que moitos dos meus amigos, meus compañeiros e a miña xente pensa que está esperando que lle bote unhas pinceladas grosas sobre estes tempos sombríos nos que vivimos, nos que a gobernanza sen rumbo e, en fin, a nosa cultura prácticamente camiña simplemente co obxectivo de buscar cacho, esquecéndose dos corazón dos homes e esquecéndose de facer país. Pero bueno, total, da igual, nunca escoitan. Así que hoxe, como é un día especial para min, e teño o privilexio de ter un poquinho máis de tempo, non, jefe? Ou non? Paco, temos tempo, sí. Ten 2 folios, Non, vai quedar en medio folio, vale. Hoxe é outro día, Manolo. Vale, gracias.
Bueno, en calquer caso, dá moito vértixe facer un flashback e percorrer 30 anos para atrás. Eu lembro perfectamente cando empezouse a falar desto do cinema galego. Vamos, a xente prácticamente collía no salón da casa dos Rellaval. Todo o visual galego collía na casa dos Rellaval, non? Certo que algúns fitos dos que se fixeron siguen aínda estando, pero outras moitas das ideas que se viviron ao longo dese tempo xa non existe, esvaecéronse. Quizá porque este edificio do cinema galego, do audiovisual galego, que se leva 30 anos facéndose obras e reformas constantemente. Levamos facendo obras e reformas que sí, que non, 30 anos. É un tema moi galego, derrumbar o feito e volver a construir de novo, derrubar e volver a construir de novo. Non o podo comprender. Cando realmente chega un novo político a levar as rendas das institucións do audiovisual, hai que explicarlle en que consiste e, de novo, cando unha vez o entende, que tarda moito en entendelo, pois volvemos de novo a empezar. Por favor, se as iniciativas sirven e dan resultados, deixémolas, desenvolvámoslas e construamos, por favor, sobre os alicerces dos que nos precederon. É moi cansino vivir sempre o mesmo asunto, isto de como atrapado en el tiempo. Todo esforzo inútil conduce á melancolía. Pero eu non quero ser melancólico, porque se fago outra vez o mesmo flash, podemos ver a increíbles, sorprendentes generacións de directores novos que están a falar de tú a tú co resto do mundo. Quizáis debemos repensar algunhas das certezas que polo de agora temos sobre o audiovisual. E o mellor, se tuviéramos entre todos unha atitude máis participativa, máis colaborativa, entre iguais, deixaríamos de alayarnos tanto, apostar basicamente polo futuro, apoiándonos nos dos pilares que, na miña opinión, sempre foron os leitmotivos da miña vida, que son o audiovisual, a formación audiovisual e a educación. Esos son os dos elementos fundamentais. Aí está o público. Sin ese público que está aí, sin ese público non vamos nunca a ter futuro. E, bueno, xa vou acabar. Xa non vos vou tomar rollo, porque xa me liei, xa non seguín o fío do que tiña, xa me puse nervoso, así que vou ir rematando. Eu quería agradecer, basicamente, eu só son un engranaxe de moitas persoas que colaboraron comigo neste tempo. Casi todos están, moitos deles están aquí. Sin eles, eu non estaría aquí. Mencionalos a todos sería prácticamente imposible, non teño tempo, e sería, ademais, injusto, porque teño realmente tanta amizade entre a xente do audiovisual que me sería realmente imposible resaltalos a todos. Pero quero compartilo con todos vos, porque realmente son os tres elementos que caracterizan as persoas coas que traballei ao longo da miña vida. Xente que aposte polo talento xenuíno. En palabras de Ángel Santos Touza, para a xente que para quen o cine non é un negocio, senón un acto de amor. Xente que antepoña os principios sobre os intereses. Xente que comprometida coa defensa do público e non sin menospreciar o privado. Xente que practica en serio a tolerancia frente aos dogmatismos. Hai moitas formas de mirar, moitas formas de sentir e moitas formas de producir. E xa remato. Para dar un nome propio dos que me veñen acompañando nestes tempos últimos de invernía, quero lembrar aquí a dozura de Carme, a complicidade de Carlos, o meu fillo, o talento indiscutible do novo cine galego, que é un dos feitos máis importantes dos 30 anos de audiovisual galego, e a enerxía da chavalada do Instituto de Concepción Arenal de Ferrol. E, por fin, o flashback remata, pero a película sigue e o espectáculo continúa, que aquí tedes xente moi competente, pero aviso, aínda teño corda para rato. Isto do premio de retrospectivo non me vai a parar. Teño corda para rato. Teño moitas ganas de seguir e de seguir cas miñas teitmas, non? A mocidade, as novas generacións, a xente que está facendo pelis e filmes cos móviles e con aparellos os máis verosímiles do mundo. Se a experiencia é un grado, xa sabedes onde estou, estou a vosso servicio para o que precisedes. Para todos
os que estades na sala, moitas grazas de corazón. Vale.